O Carballiño suma un novo caso de coronavirus. Un auxiliar do Servizo de Axuda ao Fogar dá positivo na proba. O Partido Popular recórdalle ao grupo de goberno que o asilo do Carballiño aínda non se desinfectou. O PSDG de Punsín vén de solicitar a adopción de medidas que garantan a seguridade da poboación ante a propagación do coronavirus. Moi boa noite. O Carballiño suma un novo caso de coronavirus. Un auxiliar do Servizo Axuda no Fogar dá positivo na proba. Confirman fontes de sanidade que un auxiliar do Servizo de Axuda no Fogar do Carballiño deu positivo por coronavirus. O coidador comezou a ter síntomas, deu aviso aos usuarios aos que atendía e quedouse confinado na súa vivenda xa dende que comezou o estado de alarma. O home fíxose finalmente a proba e deu positivo. Tendo en conta o prazo transcurrido e que ningún usuario deu síntomas, non se teme nun principio que haxa novos contaxios. O Servizo da Axuda no Fogar segue funcionando, a pesar das circunstancias actuais, con normalidade. Este caso súmase o primeiro caso confirmado no Carballiño dunha muller que foi ingresada no Chúo e lembramos que o Concello de Beade confirmou en pasados días 2 casos positivos de coronavirus. Tamén o Concello de Ribadavia informaba onte de que suman entre os veciños 8 casos de coronavirus. Pregan a veciñanza que cumpra as medidas de seguridade para evitar novos contaxios. O Concello de Ribadavia abre unha lista para que se anoten aquelas persoas que teñan interese e disponibilidade para colaborar en tarefas de desinfección na loita contra o COVID-19. Para facer a inscripción hai que cubrir un formulario e envialo ao correo alcaldía@ribadavia.es. Toda a información atópase na web www.ribadavia.es no menú de colaboración nas tarefas de desinfección. Galicia rexistra un total de 3.758 casos infectados por coronavirus. Na última actualización, o número de casos de coronavirus en Galicia ascende a 3.758. Deles, 817 son da Coruña, 371 da área de Lugo, 520 da área de Ourense, 366 da área de Pontevedra, 928 da área de Vigo, 547 da de Santiago e 209 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 147 permanecen en UCI, 822 están en unidades de hospitalización e 2.789 persoas están no seu domicilio gardando cuarentena. Polo de agora en Galicia rexistráronse 187 altas de pacientes e 94 falecementos. O uso do 061, lembramos que é para casos graves e emerxencias, e o 900 400 116 para dúbidas ou síntomas leves de coronavirus. E continúan os controis exhaustivos no Carballiño. Hoxe pola mañá a Policía Local fixo controis na Rúa 25 de Xullo, na estación do tren en Catro Camiños e na glorieta da Rúa Ourense á altura de Recambios Recar. En cada control utilizáronse 3 coches patrulla. É moi importante cumplir todas as normas se non queremos riscar a que nos impoñan sancións. Dende que comezou o estado de alarma, a Policía Local do Carballiño abriu máis de 50 expedientes de sancións. O Partido Popular recórdalle ao grupo de goberno que o asilo aínda non se desinfectou. Os populares do Carballiño fan un chamamento ao grupo de goberno socialista para que se proceda o máis cedo posible á desinfección do asilo. Actuouse fumigando e desinfectando en moitas instalacións e en zonas do Carballiño, pero din que no asilo aínda non se fixo. Hai que pensar que no mesmo hai aproximadamente uns 100 maiores a parte de traballadores e monsas. A media de idade dos residentes supera os 85 anos e hai varios centenarios. A maiores din os populares que o Concello non repartiu neste centro ningún tipo de material sanitario cando xa se recibiron mascarillas, luvas e xel desinfectante por parte da Xunta de Galicia. Por iso non entenden que nunha instalación con usuarios que son poboación de risco fronte ao coronavirus
queden a última nestas tarefas de desinfección. O Concello de Carballiño está levando a cabo diversas desinfeccións por espazos públicos do casco urbano. Por a información que temos, despois de falar coa dirección do centro, resulta que o asilo de anciáns Irmáns Prieto do Carballiño a día de hoxe todavía sigue sin desinfectar. Nós non podemos saber cales son as razóns que levaron ao grupo de goberno a deixar para o final un dos sitios que pensamos que debe ser o primeiro, ou dos primeiros en todo caso, nos que se levara a cabo esta desinfección. Por iso xa propuxamos onte ao Concello, xa lle solicitamos que procedera de forma inmediata esta desinfección. Esperamos que o leven a cabo o antes posible. Por outro lado, tamén queremos aproveitar a ocasión para pedirlle ao Concello que reparta entre o persoal do centro mascarillas, batas, que sabemos que vai recibir da Xunta de Galicia probablemente hoxe, que se acorde tamén do asilo de anciáns. É unha institución que ten cerca de 170 internos neste momento, persoas que deben estar especialmente protegidas contra o coronavirus pola súa idade. Creemos que o Concello de Carballiño debe facelo xa, que non se pode esperar máis, porque este é un punto prioritario que xa debería estar feito a día de hoxe. Pola súa banda, dende o Concello, informan que si se fixo esa limpeza, xa que o Grupo Municipal de Emerxencias desinfecta os exteriores do asilo cada día. E para a limpeza interior é a Unidade Militar de Emerxencias, a UME, a encargada de facelo e xa se lle solicitou este traballo tanto para a residencia do Cornuval como para a de Partovia e tamén para o asilo. Na comisión de seguimento de mañá, o Concello estudará as posibilidades de facilitarlle o asilo do Carballiño material sanitario mentre se agarda a recibir a seguinte entrega por parte da Xunta. O que temos que dicir do Concello é que no seu momento, fai unha semana que veo o UME por aquí a desinfectar a residencia de Cornuval, o alcalde no seu momento solicitou para as tres, para Cornuval, para Partovia e para o asilo. As respuestas que lle deron desde a UME foi que de momento prioridade a do Cornuval, e que na seguinte ronda que volverían atenderían a do asilo e a de Partovia. Entón, polo tanto, o Concello fixo as cuestións as que tiña que facer. A partir de aí, o procedimento, eso xa non depende de nós. Nós fixamos o que tuvemos que facer. O resto, fumigación e desinfección no asilo, como nas outras residencias, e como todos os centros públicos, supermercados, farmacias, estamos facendo na calle, porque na calle, concretamente no asilo, facémoslo na calle, e no recinto que está, que está despois no recinto que teñen dentro. Hasta aí. Interiormente, eso non depende de nós. Nós fixemos a nosa gestión, solicitámola, e a resposta que nos deron foi que, primeiro, a de Cornuval. E na seguinte ronda que volverán outra vez, van a atender a asilo e a de Partovia. Pouco máis podemos dicir. Que sepan os veciños que nós estamos a tope, estamos cumplindo con que nos digan todos os veciños, e aquí estamos, esperando salir desto cuanto antes, e volvemos a repetir, esto saldremos se todos se quedan na casa. E o PSDG de Punsín ven de solicitar a adopción de medidas que garantan a seguridade da poboación ante a propagación do COVID-19. As concelleiras socialistas veñen de presentar unha serie de iniciativas para garantir a seguridade da veciñanza de Punsín, así como para paliar os efectos económicos que esta crise poida ter nos negocios do concello que se viron obrigados a pechar. O Grupo Socialista solicita a limpeza e a desinfección de todos os pobos do municipio, poñendo especial atención en lugares como o centro de saúde e a farmacia. Dende o punto de vista da seguridade, dende o Grupo Municipal Socialista, solicitamos a limpeza e desinfección de todos os pobos do noso municipio. Así mesmo solicitamos se garanta os equipos de protección a todos os traballadores e traballadoras municipais, especialmente as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Dende o punto de vista económico, unha das medidas que solicitamos é a suspensión de todo tipo de impostos e tasas municipais a todos os autónomos e pequenas empresas do municipio que viron afectada a súa actividade con motivo desta crise sanitaria. Ben,
polo obrigado peche dos seus negocios ou ben por a merma económica que isto está a supoñer. Así mesmo, dende o Partido Socialista estamos, como non podía ser doutro xeito, a disposición do grupo de goberno para todo o que precisen. Dende logo contan con todo o noso apoio. Consideramos que é o momento de estar unidos. E os sindicatos apoian a decisión do Goberno do Estado para paralizar a actividade dos sectores non esenciais durante 2 semanas. Dende UGT, Javier Carreiro, o secretario xeral da Federación de Industria, Construción e Agro de Galicia, di que lle consta que as empresas que continúan traballando por prestar servizos dos considerados esenciais están cumplindo as medidas de hixiene e seguridade dos traballadores para evitar o contaxio. Normalmente están con turnos, que as medidas todas e cos protocolos que se puxeron en marcha. O que temos que garantizar, xa que esta xente está nos seus postos de traballo, que lle temos que agradecer moito, non? Desde os sanitarios, bomberos, equipos de limpeza, xente que traballa en supermercados, xente que traballa na empresa agroalimentaria, industria eléctrica, bueno, en general todos, non? Os que consideramos sectores esenciales, pois o que ten que poñer en marcha son os protocolos que se marquen. Nas industrias e empresas que pechen as súas portas ata o 9 de abril, os traballadores deberán recuperar as horas non realizadas durante este permiso remunerado. Dende UGT advirten de que esta recuperación debería pactarse entre a empresa, o comité de empresa e os delegados de persoal. Este venres 3 de abril terá lugar a segunda evaluación dos alumnos cos datos que ten o profesorado ata a declaración do estado de alarma. O alumnado dos centros educativos segue o curso dende a súa casa a través de aulas virtuais, correo electrónico e videollamadas, pero nos cursos máis baixos os profesores e pais atópanse con problemas pola propia idade dos pequenos. O profesorado conta cun amplo material para evaluar a segunda evaluación a pesar de non rematala de xeito presencial, pero para a terceira evaluación haberá máis dificultades. O mellor é estar na aula e poder explicarlles ti. Entonces o que utilizamos dentro da plataforma é eso, facer pequenos vídeos, o que lles mandamos foron fichas, non moitas, porque claro, tampouco sabíamos se iba a ser 15 días ou iba a durar moito máis esta epidemia. Entonces o que fixemos foi mandarlles só os dos primeiros 15 días para ver como iban eles traballando. Os pais están enterados por a aplicación que dixen antes, o Clase Tollo, entonces eles o único que teñen que facer é ir vendo os vídeos que a profe lle sube todos os días á mañá para que eles poidan facer as 3 fichas que se lle manda. Ademais disso, pois están co inicio da lectura, entonces nada, están traballando a lectura na casa, pouco máis, porque claro, son moi pequenos, tampouco podes pedirlle moitísimo máis. Para o terceiro trimestre, pois eso, non se sabe nada, porque claro, hasta que non se quite a restricción da alarma, pois é un pouco máis complicado, a nos vannos informando igual que o resto de España, vamos, sabémoslo máis ou menos todos ao mesmo momento, entón non sabemos se van avanzar, cerrar, non sabemos nada. Nada, nun principio hasta o 13 do mes que ven, creo que é cando temos a seguinte noticia de que faremos, será a volta do que sería Semana Santa, pero moi pouca información temos. Claro, é que é unha cousa moi novedosa, entonces supoño que será por eso. O curso escolar e o calendario viuse totalmente trastocado e a metodoloxía dista moito do que estaban acostumados. Agora son os pais moi colaborativos os que axudan os pequenos a conectarse e facer as tarefas dende casa. Non teño queixas, son encantadores, participan todos, creo que a maior parte deles están na casa, entón é unha suerte, non é o mesmo que se estuveran os dos traballando ou así, que en algún caso tamén teño, que entón é un pouco máis complicado, pero nun principio colaboran. Ontem, por exemplo, cando fixemos a videochamada foi grupal, foron entre todos os alumnos, os pais estaban ali, evidentemente, porque os nenos son moi pequenos para saber utilizar as novas tecnoloxías a ese nivel. Entonces, nada, os pais estaban ali, de feito estuve falando tamén con eles para informarles de como sería para a semana seguinte, porque a semana seguinte, claro, eu preparei só actividades para os primeiros 15 días. Ahora facer fotocopias, se eles non teñen impresora, pois unhos sí, outros non, entón é un pouco complicado para que sea todo un pouco igualitario. Entonces nada, ao principio falei con eles, quedamos en que para a semana, como só é unha semana que queda antes de Semana Santa, o que vamos a facer nese sentido vai ser facer máis videochamadas, en vez de
utilizar tanto ficha, pois utilizaremos un pouco máis de actividades un pouco máis divertidas e lúdicas para facer un pouco máis entretenido o confinamento. E despois de Semana Santa, pois a ver como evoluciona a situación e que é o que nos comentan. A Consellería de Educación e a Comisión Interuniversitaria de Galicia acordan que a convocatoria ordinaria da BAU en Galicia será o 7, 8 e 9 de xullo. Trátase das datas nas que estaba prevista con anterioridade á crise sanitaria a proba extraordinaria en Galicia. No caso da proba extraordinaria, as partes acordaron agardar para a súa fixación tendo en conta que debería celebrarse antes do día 10 de setembro. A conselleira reiterou a necesidade de que as probas deste ano garantan de forma especial a igualdade de oportunidades e a equidade no acceso á universidade. Neste sentido, o modelo de exame ofrecerá unha maior opcionalidade. O obxectivo é garantir que o alumnado poida acadar a máxima puntuación sen que llo impida o efeito de ter recibido algúns dos contidos previstos. Hoxe ábrese o prazo para que as familias soliciten as axudas de comedor escolar mentres estean suspendidas as clases presenciais. Estará aberto ata o vindeiro día 6 de abril. Poderán acollerse a estas axudas as familias que durante o curso teñen o comedor de balde ou pagan €1 por día por menú nos comedores escolares xestionados pola Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional. E posponse a celebración da edición número 57 da Feira do Viño do Ribeiro. A organización da Feira do Viño do Ribeiro no Concello de Ribadavia comunica que debido á situación especial que se vive por mor do coronavirus, decidiron adiar a celebración desta edición prevista para este ano para os días 1, 2 e 3 de maio. Nos vindeiros días, en función da situación e das medidas que tome o Goberno cando remate o confinamento de toda a poboación e se decrete o fin do estado de alarma no que estamos inversos agora mesmo, pois levarán a cabo varias reunións tanto cos participantes inscritos para esta edición, as adegas e os colleiteiros, como entre os propios membros da organización para debater e consensuar se o evento se pode celebrar noutras datas ao longo deste ano ou se polo contrario se cancelaría ata o vindeiro ano cando tería lugar esta nova edición. E hoxe seguimos co espazo habitual de carballiñeses espallados polo mundo nesta situación de alarma sanitaria. Hoxe imos algo máis preto que Argentina, achegámonos ata Holanda, onde coñecemos a Ricardo Pérez, veciño de Carballiño, e como está vivindo esta situación. En principio siguieron la idea de Boris Johnson en el Reino Unido de pues, dejar que la gente se contagie, que se haga autoinmune, y entonces en ningún momento obligaron a la población a quedarse en casa, simplemente se lo propusieron, pero cambió todo un poco. Bueno, el Reino Unido empezó a cambiar también la política, pero cambió todo un poco a raíz principalmente de que el fin de semana pasado salió el sol. Hizo muy buen tiempo y la gente se echó a las playas, a los parques, y entonces el gobierno tuvo que decir, bueno, una cosa es que no sea obligatorio, otra cosa es que os vayáis a los parques y a las playas, y eso sí que es complicado, entonces endureció un poco más las leyes. He de decir que en parte es normal, porque desde ahí a lo mejor no lo entendéis, pero aquí no vemos el sol desde enero, parezco el primo blanco de Iniesta, soy translúcido, pues es porque aquí no vemos el sol, entonces es normal que al no tener una obligación de quedarte en casa, la gente al ver buen tiempo, pues que saliera, que le diera un poco el sol, básicamente porque no lo vemos. Entonces desde el domingo creo, o desde el lunes, ya no estoy seguro, cambiaron un poco las normas y han decidido pues que multar a la gente que salga por la calle a pasear en grupos de más de 3, con mínimo 400 euros, y qué más era, y también han prohibido los eventos públicos y todo tipo de grupos, grupos de gente, eventos de todo tipo, hasta el 1 de junio. Y la hostelería, que es donde estoy yo, pues en principio cerraba hasta el 6 de abril, pero no sabemos qué va a pasar porque se han prohibido cualquier tipo de eventos y de reunión de gente hasta el día 1 de junio. Mucho sentido no tiene que abran la hostelería.
que habrán restaurantes y discotecas y pubs, no tiene mucho sentido, pero bueno, en principio, hasta el día 6 de abril tenemos que estar en cuarentena no obligada, pero la estamos haciendo. Hoxe, día 31 de marzo, celébrase o Día Internacional do Cancro de Colon. A celebración do Día Mundial contra o Cancro de Colon ten como obxectivo sensibilizar a toda a poboación sobre as necesidades que teñen todos os pacientes que son diagnosticados con esta enfermidade. Así mesmo, o traballo nesta área vai dirixido nas accións necesarias para acadar unha detección temperá que permita salvar vidas e previr o diagnóstico a través de hábitos de vida moito máis saudables. Que es una de las enfermedades que ha tenido un incremento en nuestra sociedad en los últimos años, probablemente a que ha mejorado muchísimo el diagnóstico. De hecho, sabéis que hay un screening que se hace a las personas a partir de los 50-55 años para intentar diagnosticar, igual que el cáncer de mama, pues el cáncer de colon en personas. Es una enfermedad que cogida a tiempo no tiene ningún problema, es una enfermedad que si la diagnosticamos pronto puede salirse sin problema ninguno, pero que es una enfermedad, como casi todas, y sobre todo los cánceres, que no debemos dejar avanzar, porque si no aparecen las complicaciones. Entonces, estar pendientes de los screenings que nos manda Sanidad y la Xunta de Galicia para realizar esos estudios para prevenir el cáncer de colon y, sobre todo, tenerla en consideración y que a ciertas edades, pues siempre que hay un cambio en el hábito intestinal, siempre que hay o sangre en las heces o heces muy negras, pues ir al médico y acudir lo antes posible. A verdade é que o tempo está tan irregular e tan extraño como esta situación na que estamos a vivir. Parece que volvemos ao inverno. De feito, esta mañá incluso tivemos auganeve. Frío, moito frío. Só chegamos aos 11 graus de temperatura no Carballiño. Para mañá mércores subirán as temperaturas ata os 14 graus as máximas e ata os 4 as temperaturas mínimas. Tamén teremos ceos anubrados como hoxe, pero iso sí, probabilidades máis altas de precipitacións. En Ribadavia tamén tivemos hoxe temperaturas moi frescas, se cadra un chisquiño menos frescas que no Carballiño. Para mañá suben tamén as temperaturas e farano ata os 16 graus por unha banda e ata os 6 graus de temperatura mínima pola outra. Os ceos estarán tamén anubrados e teremos tamén precipitacións. Hoxe despedímonos cun vídeo que fixeron as coidadoras da residencia Saleta de San Cristóbal de Cea, en o que tamén participan usuarios desta residencia de anciáns. Informan que se atopan ben e con este vídeo tamén pois queren amosar toda a forza que teñen e mandarnos ánimo para axudarnos a superar esta crise sanitaria. Ata aquí chegamos co informativo de hoxe. Saben que poden seguir informándose na página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite. Xuntos e que sintan todos que se van xuntiños, temos máis camiños para facelos ben. Xuntos non habrá quen poda, miña nai querida, xa o sabemos ben. Xuntos máis fortes, máis claros, xuntos vai ben. Xuntos nos triunfos e xuntos nos fallos tamén. Xuntos máis fortes, máis claros, xuntos vai ben. Xuntos nos triunfos e xuntos nos fallos tamén. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Cuando el mundo pierda toda magia,
cuando mi enemigo sea yo, cuando me apuñale la nostalgia y no reconozca ni mi voz, cuando me amenace la locura, cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, o si alguna vez me faltas tú, resistiré erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel, y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré.